Ola, que tal? Volvemos con Recuncho, con unha sección nova para estrela que mellor que enchernos a xogar e falar de cousas con Nuno Grande Mare, que non me boas. Que tal? Gracias por, invitarme a isto. Pois nada, primeiro, como estamos en Recuncho Gamer, podes preguntar un pouco pola tua historia con consolas. Pois, bueno, un pouco que xa faláramos que a verdade é que teño unha cultura moi nula en tema de videoxogos, o sea, de usuario a un nivel moi básico, así que de pequeno de feito, ainda falaba cando fomos tocar a Lanzarote outro día, que fomos Clara María Maseu, fomos a un game, entre a proba e o concerto e tal, e estábamos ali e dixen, joa, tío, de cativo, que me faría unha ilusión terrible, sabe, poder, eso, pasar a tarde nun game, e tiña esa ilusión polos xogos tal, e agora que xa vou, claro, camiño de ser un señor, como a todo o mundo, cago en tal, ahora que poido, é que teño, home, medianamente cartos para compralos, xa non me ten esa cago en 10, así que, home, teño xogado moito a Nintendo 64 cando saiu, máis ou menos, non sei se foi cando saiu ou a pouco, a min pilloume con 5 anos ou unha cousa así, non, penso que xa saía de antes, pero bueno, eu descubrí como con 5 anos, e desde eso hasta os 10, 11, xogara moitísimo, xogaba moito cos meus amigos ao Super Smash Bros, que é un dos xogos que máis teño xogado na miña vida, ao Super Mario 64, ao Pokémon Stadium, bueno, toda esa época así, finais dos 90, principios dos 2000, sí que marcou bastante, logo cando saiu o Play 2 tamén, jová, pues, sí que xogaba bastante, pero logo sí que, a medida que os xogos foron tendo deriva máis narrativa, máis tal, a xente foi enganchando neles, e curiosamente eu como que non tanto, sí que hai uns cantos xogos que me flipan, o que che dicía o Fallout New Vegas, que igual é o meu xogo favorito, tamén cando saiu Final Fantasy XII, o Witcher 3, sí que hai uns cantos xogos que tal, pero eu vexo compañeros meus que sí que controlan, sí que están máis aí na onda do que está pasando no mundo dos xogos, e flipo co que realmente saben, entón digo, bueno, claro, para os xogos son super ignorante, pero bueno. Bueno, eso de ignorancia tal, é como que a xente que me di, bueno, eu que de música non sei, pero ao final, a ver, gustar a música ou non, sí, non sabes claro. por que, pero hai unha cosa nas que entras, por lo que me contas, xogos máis directos igual, porque estás acostumado a época de carro. E tamén sí que me, jova, gustame moito os xogos así, pois de, tamén con historia así densa, pois tipo Witcher 3 ou así, ese tipo de, ese formato de xogos tamén me gusta, pero como que me costa máis, pásame igual que cas series, ten que ser un moi tal para que realmente me enganche, porque chega un punto en que, jová, faiseme como un traballo, non sei como dicir, sabes, logo, cóstame tanto, decir, pois ahora teño que estar, é máis fácil, pasaba, por exemplo, o ano pasado, que foi o ano que máis tocamos, e tal, foi unha burrada, si que ao mellor chegaba a casa, e o que máis me prestaba era, pois, poñerme a farmear asesinatos e no Assassin's Creed no Origins, que tampouco que estudios, que xogaz, pero puñame ali, puñame uns podcast de asesinatos e tal, e puñame a matar aí fascinerosos, e digo, pues vale, sabes? Joder, no, o de facer multitasking tamén cos xogos, porque ao final é iso, non é un xogo que vou casi, non estou pendente de historia, senón que vou a facer cousiñas por aí, que a mí o que me pasou con Assassin's Creed, nese concreto, é que desconectei bastante da historia, sí, claro, porque empecé a facer turismo polas pirámides, e xa non seguía a pasar a Cleopatra, xa me interesaba. Tal cual, eu a partir do segundo ou terceiro así jefe, tal, a víbora, non sei que tens que matar, eu xa desconecteime da historia, empecé simplemente a atalayas, farmear campamentos destes que tal, pásame moito, que si que hai logo hai historias, pois por exemplo, claro, aí non peco de original, pero a historia do Red Dead Redemption 2, claro, é unha cousa que, é como unha película que mola, ou é como un libro que mola, é unha cousa que dices tú, isto cúndeme moito ver que pasa, tal, pero logo hai moitas veces que xa chego nesa deriva de todo levalo ao mundo aberto e a 1000 secundarias e 1000 tal, que ao final acabo me perdendo e casi, pois eso, acabo, pois, recollendo follas de non sei que para tal, veña, vamos logo, e unha oriña que teño libre, máis que enterarme do que realmente pasa, entón nese sentido sí que chico, non teño unha cultura de disfrutar aí tanto dese, logo dos xogos, creo eu. Pero sí que pasa un pouco eso, porque diste que algúns xogos ahora son como esto das series, que ou estás na mentalidade de irte ao teu fío tal, ou se non desconectas e empezas a facer outra cosa máis accesorios ou... Claro, sí, é que a mí, eu acórdome que, por exemplo, cando empezamos a carreira en Santiago, xogábamos moito, eu máis Dani, o meu compañero de piso, ao God of War, estábamos moi enganchados ese xogo. E jová, máis ou menos, home, sí que o rollo que se máis de pasillo, pois tamén é como máis limitado, é como, vale, pois teño que facer isto, teño que degollar a Hércules e tal, hasta que eu consiga tal, pero non é como, se en vez de degollar a Hércules vou recopila la historia familiar del primo de un tal en base a recoger estas pociones, é como, guau, tío, perdome, sabes, é como...
Bueno, pois imos ver, como eres persoa que ven na música, ti algo de guitarra daxe mínimo. Home, sí. Un mínimo, digo, estou aquí faltando xa. Pero sí que te olvidas o trombón. O trombón non moito, a verdade que non podría dicir que é o meu main instrument, non... Dios, pero parece un Castlevania, así, a verdade é que probei no 10 minutos o outro día para ver se isto arrancaba e non me quedou clara a historia. Entón, isto técnicamente podes xogar varias formas que pode ser co tilt, eu creo que o tilt vai ser mellor. Entón, vas a ver máis claro, pero basicamente un pouco Guitar Hero, en tanto que te van a aparecer as notas que cadrarían ca melodía e ti moves a barra, se as para así, para arriba e para baixo, vas movendo un punto. Entón tens que fazer cadrar o punto cas notas que van a aparecer. Vale, eu estou armando aquí con tilt motion, tilt non sei que... Pon tilt normal. Con tilt, sen tilt, isto parece que digo choco. Sí. Entón, céntralo. O sea, entón aí xa volves a calibrar. Se hai algún momento para hacer caso. Está mal igualada, pero que complejo todo isto, non? Vamos facer o... Sí, vamos facer o que remento, a ver que sai. Que vai ser? Pareces un pouco SingStar, non? Que tienes aí un rollo este... Só que afinando máis. Pero é complicadísimo, xo. Lamentable, sin duda, Estaba gustando un pouco, sinceramente. Está reventado, perdido, Estas vas a estar metendo María, creo. Dios, non dou, No, pero ten ciencia, por coño, porque claro, tens que picar aí, puf. O sea, en teoría esto debe ser notas. Creo que son 2 octavas, eso que aparece aí, aparece unha mínima octava. Lamentable, sin duda ninguna. Cuidado, Ai, pero gustou un pouco, Vale, esto era... Verdad que me reventaste vivo, Bueno, pero eu tamén levo 5 cancións aquí, eso non notas. Aparte estás a subir. Pois... Bueno, isto sería o concepto. Ajá. Entón, logo hai temas tan bonitos como... Sakura. Sakura. Pero non sabes salir. Ya me dices, ojalá, chaval. Claro, de Sakura. Cagada, sí, bastante. Hostia, de When the Saints. Sí. Uy, que mítica este. Si que facemos unha vista rápida, senón... Isto gustaba moito. A de Zaratustra. Hostia, vale. Eu creo que esta da pa... Bella. Sí. Aparte, ten construir máis dificultad, eso... Era a idea. Era a idea eso. A ver. Perdón. Aí. Bueno, estoy por aquí. Bueno, un hostia dificultado carallo, Aí. Esto al final es clásico, ¿no? Cando cantas tamén pasa, non? Que sí. A mí, por lo menos, sí. Mima. Pero es muy complicado esto, Eu creo que pouco costa xogar a isto, casi che compensa tocar outro mundo, de verdad. Porque nuns meses é máis, claro, disfrutas máis despois. Mima, chaval. Faz pulmón por Porque, o sea, que hai que apuntarle muchísimo, Ponemos na canción, que ahora que hai pausa dramática. Vale. Tamén hai un pouco de grato para darle toque. Sí. Bueno, iso estamos chegando a unha ben, moi ben. Mima, chaval. Creo que Está ben o xogo, Sí, está ben. A ver, isto para as festas, isto está claro se pode, que isto é cousa nova da versión de Switch, que creo que empeza non se podía tantos, e claro, na Switch tes tamén cos controles que tamén un pouco máis... Bueno, máis fácil, pero non é
non teño que memorizar controles e tal, simplemente pues, intentar ter unha sensión motora, sí. que eso igual tamén é complicado. Xa que todo o que ten a música, que tes co disco novo, que se chama Sí. Son dúas así. Clara, unha compañera miña que curra na radio, chamoulle Segundo, con fixo gracia porque é nombre de señor, como de tal. Chamase dous, claro, con números romanos. Claro, en tanto que é o segundo, pues, un dous aí entraba bien, pero, o sea, é adrede, porque a xente dicía, jajaron, pensache moito no nombre, bueno, sí que está pensado, non se ve no resultado, pero hai é como que te dicía, xogaba moito sin estar, nótase, non, pero está aí de alguma forma. Ao final estas cancións xa as levaba facendo en directo bastantes meses, desde que empezou Clara a tocar con María comigo, que dice que somos tres logo. Entón, claro, para min, o factor sorpresa, xa onde iba. É para moita xente que sí que eu identifico que ven a bastantes bolos nosos, que xa vas conocendo. Noel. Claro, Noel, por exemplo, ten que dar hasta o mismísimo carallo desas cancións porque é que non... Cero sorpresa. Pero a xente recibe-nos ben ainda así, siguen funcionando ben en directo, o sea, bueno, de momento... Joder. Sí, porque sí que, o sea, porque o disco, vexo yo en continuidade con un pouco tamén que viña facendo, Sí. Que encaixa non é como, ás veces, xente que saca un disco, bueno, vou rachar con todo, que Xa. creo que non está nese punto, pero claro, que metes no directo e... Sí, sobre todo porque como tamén queríamos, xa a nivel logo de produción e tal, queríamos que fose un disco pues, un pouco máis pelado que o primeiro, un pouco máis directo. Tamén queríamos ver como funcionaban de antes logo esas cancións, que tal no directo que están logo concebidas un pouco para eso, e a verdade é que, sí, jolín, ben, nós estamos contentos. Dame un pouco a sensación de que creo que pasa lo mellor nos directos que igualmente non ten no estudio, pero igual é cousa miña. Bueno, no estudio sí que a mí gusta moito gravar, paso moi ben gravando, paso moi ben compoñendo, tal. Que pasa? Que tamén é certo que, por como son, de darlle moitas voltas, e chegar case a un punto enfermizo a veces, é moi fácil que, que chegue, pues eso, a un punto casi agónico a hora de compoñer. Ademais, agora, é tan fácil coas DAWs, logo, cos programas de edición e de composición no ordenador, é tan fácil sobreproducir, poñer 1000 capas, estar horas e horas mirando os sonidos ou... non sei, é moi fácil perderse neso, e a min pasa moito, como son así medio obsesivo para eso, pois é como, no, pero se probo estes outros 35 bombos, a ver como sona a canción con eles, e claro, é algo que eu creo que está ben facer, hai que facelo, porque ao final, jolín, o timbre das cancións, pois cambia moito como recibes, quer dizer, sí que está ben, pero chega un punto en que é, xa xigo, máis enfermizo que outra cousa, entón pásame moito que, ao mellor, poño a facer un tema porque teño ganas, teño esa enerxía, estou inspirado, tal, e o único que fixen dali a 6 horas é colocar unha caixa e un bombo e a ver como tal, non sei que, e ao final o único que pasou é que, eso, que perdín esa enerxía, simplemente. Esa canción non vai acabar nunca, era unha idea dun riff ou de algo que me chamaba a atención, que quería probar, e que se vai quedar aí no ordenador guardado para sempre como canción nova agosto 1, e vai se quedar como canción nova agosto 1 para sempre, nunca vai ser unha canción acabada. Versión 49... Claro, entón, para mí é moi fácil perderse neso, entón... Bueno, nese sentido, sí que tuven que, para o disco novo, falando con Carlangas, que foi quen o produciu, pois, darlle un pouco unha volta a eso e dicir, no, pois vamos limitarnos a ter, xusto o contrario que si un ordenador, quer dicir, levar todo externo, un caixa de ritmos, solo moi pouco equipo, intentar facer todo con eso, e o que nos salga, saleu. E estou contento, a verdad, sobre todo porque xa sigo o proceso, foi moi guai, e para min sería moi fácil que, se non tivese a axuda de Carlangas e de Raúl, que foi quen o gravou ali en Sevilla, sería moi fácil acabarme perdendo e dando tantas voltas que ao final acabar collendo noxo as cancións, vamos. Sí, aparte, o escoito soname xa moito a isto xa está para sair a directo, quero dicir, hai outros discos que teñen igual moita produción que logo cambian moito, e perden a xente, ni mellor nin peor. Exacto, que despois tamén, claro, sí que depende moito do tipo de banda, quer dicir, ao final, se é unha banda de varios músicos, de instrumentos analóxicos, xente moi virtuosa que pode readaptar todo, darlle voltas, pois eso, claro, sí que ten moito máis marxe, pero eu creo que, por menos no meu caso, é como, base a miña experiencia coa da electrónica, eu, por exemplo, Baiuca, ten un coñecemento, un dominio do medio electrónico como tal, claro, que iso é unha barbaridade, tú le dices, claro, efectivamente, pero eu non teño, logo non disfruto desa parte, non sei como dicirche, máis
Técnica. Sí, non disfruto. A min gustame, pois eso, a parte máis punky de, xa sexa o analóxico, ou digital, ou electrónico, o que sexa, gustame sempre a parte así máis visceral. Entón, eu sí que creo que no meu caso agradecese que pois, efectivamente, que seña o máis fiel posible, tanto o disco como o directo, é o máis, sí, nese sentido máis pelado, o máis básico posible, porque é que non teño, nin eu, nin María, nin Clara, non temos nin ese coñecemento, nin esa pulsión tan técnica, non? Entón creo que intentar leválo aos extremos sería pues, totalmente logo erróneo, porque é que nin vimos de aí, nin creo que seña a gracia nadie vai a un concerto grande e dicir, ai, mira eses violines que cambiaron a vida, non creo que vayan por eso, verdad? Non descartemos que ahora lle metas promos a xira. Sí, ao mellor con isto, cuidado, que estamos aquí, claro, levar a Clara facendo así todo cacho nas cancións, podía darlle un punto. Bueno, son atreví. Iba a preguntar, a mí me sei unha resposta, pero quero ser primeira túa. Se o disco fose banda sonora algún videoxogo, que tipo de videoxogo sería? Xénero... Carai, boa pregunta. Hostia, pues... Home, a min por gustaríame que fora destes, que xa nin me acordo do nome, pero había... na última época que había como máquinas recreativos, se chamar, pero de xogos nos bares, había algo... como versións así un pouco rebaixadas, non tan pro, claro, do Street Fighter e de cousas así como medio, non flash exactamente, pero como, bueno, de gráficos así bastante old school, sí. Que tiñan aí como portadas, había algúns como de lucha, outros había como de rollo así de esto de espada e brujería, como chaman sí. Claro, a min dese pau, así como desas portadas ultra hipertrofiadas de peña matando aí alimañas, e de repente tu ves, claro, a portada flipabas, e logo o xogo era, claro, a calidad de imaxe era moito inferior á da portada, pero... toda esa estética a mí, me verdad que me... Joder, molaba bastante, verdad? E que me estás respondendo, estás dando a resposta que va a dar eu, que serían os beat'em up, o sea, estaban o Final Fight, o Cadillac and Dinosaurs... Eso. E que de feito, tes o tema que... Ahora, cando digo, Pelexa. No de Pelexa, escoiteino, e mira, vou poñer aquí un cachiño de dunha fase dun show, este de 2000... Vale, sí, era tal cual ese rollo. E para min, aquí entra Pelexa. Claro. Hostia, pues como mola. Este dices que é de 2020? Bueno, eso, pero está basado nos de Street of Rage. Ah, bueno, sí, xa se lleve, claro, outro acabado de imaxe, claro, sí. Sí. Pero eu, claro, escoitando isto pode ser un remix de Pelexa. Hostia, que de feito pode ser que eu tinha xogado literalmente o Streets of Rage. Claro. Hostia, pues eu, moito me sona, Pero esta rabia, esta ansiedade... Claro. Eu, claro, escoitando, por exemplo, Pelexa, digo, pero isto é dun beat'em up, isto de... Sí, pues claro, a min todo eso sí que é unha estética que me... Aparte, parece que tiña como unha inocencia no look, nas portadas, no todo, que como que logo, cando se fai máis complexo ese tipo de diseños, ganan en cousas, pero tamén, claro, perdense outras. Entón a min faime gracia, pues, un pouco tamén, polo mismo que me gustan as portadas así de grupos heavy, ochenteros, de rock metaleros e tal, que eu vi aí como ese diseño e dixen, Dios, pero que música será esta? Pues se a portada é así, o de dentro tenche que derretir o cerebro seguro, que logo nunca é así, claro, nada é tan extremo como te imaginas de neno, claro. Pero ese tipo de ilusión, ese tipo de... ese rollo casi naif dentro do pues xa xogos de pelexas ou música máis tal, pero... non sei, algo que me gusta e que boto de menos casi un pouco máis desa inocencia aí na estética das cousas, non? Sí, claro. Mira, hay cosas para nadar. La versión dubstep de Esta francamente gracias. Hostia, no me fue mucho. Oh, esto está bien, Ostras, hai un bolo do Moscardón, pero me lo deixa por cruz. Hostia, pensé que claro, tenés el chunguismo, ¿no? Claro, tenés el chunguismo. Sí. Bien, vamos a ver. Uf. Pero cuidado, Hemos turnados.
Xuxo que este lo tocar a cousas unha vez é máis complicado facer aquí que tocar a normal, Xuxo, Por aquí porque te tocas un saxo. empecé tocando o saxo Vaya dous estamos aquí. na banda de Burela, chaval. Ostras. Non tocaba moi ben, é que non me gustaba moito o instrumento. Sí, os dos tres primeiros anos son complicados. Claro, sí, non era o meu. E aparte eu quería tocar a guitarra, entón, claro, xa o collín con desgana. Terrible. Bueno, pues é moi complicado isto. Basta compilation. Uy. Como de armonías. Pero es que... Sí, Hostia, os saltos. Da igual de buscador, non me quero imaginar algo. Ojalá, lo vais para quien quede. Pero... Aparte, estamos perdendo o fondo de fantasía. Sí, a mí me sorprende moito o look do rollo porque me recórdame a estética e tal o Wii Music que viña ca Wii ten moito rollo, pero claro, combinado con esos fondos de fantasía e tal é curioso, Un pouco os portadas dos shows que me decías antes. Sí, a mezcla, cuidado, cuidado, está moi mal este. Eu creo que o última data moi ben, Increíble, Bueno, moi ben, unha clase, Ostras, Bueno, pois... Paramos, isto creo para xogar de festas así cando... Cando chove o pulso ben, Sí, para ter os veciños contentos. Te tengo un modo que é Free Improvisation, entón... podemos facer os dous se queres, pero sí. A miña idea era, vou intentar tocar unha canción e tens que intentar recoñecer. Vale. Pero isto non está ensayado. Vale. Agora algo caía. Sale aquí que... Vale. Vivir na Coruña, que bonito é, non é? Andar de parranda e dormir en pé, non é? É do estilo, pero non é... Apaga o candil, Aí está, moi ben, aplausos por aplausos, e diferente vídeo, pero ya... Que mérito. Vale, todas son temáticas, o sea, de artistas galegos ou regionais galegos. Entón, vale, esta sería... Vou volver a empezar porque me muera. Canta porque... Ai, Dios, podes volver a darlo? Sí, que saia igual, xa non sei. Dios, espero que me sone, Ahora sí. Intento a estrofa. Era en principio era ai la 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 la. Ah, terra ten xugueiras, vale, Sí, vale. Sí, ao final da terceira. Aí está, ben. Este vamos a enchernos... Bueno, molaría que non dice, no, esta non dou, esta non sei, esta non se me ocurre que pode ser. Queres probar a tocar alguna, ou probar a tocar algún plan feliz ou alguna cosa? Pois mira, vou intentar facer, sabes que Clara, o sea, María, cando estábamos empezando a mirar o directo novo, no medio, este xucho por Dios, nunha canción, na de Do meu corpo hacia dos corpos, que ainda non saíra nin nada, dicía, ai, pero aquí ao final, por que non lle metemos os arreglos do baixo, ojo esta, os arreglos do baixo de Saoko de Rosalía, pero fago eu co teclado. Entón, como homenaje a miña querida María, vou intentar facelo, o cual non vai salir imposible. Pam, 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 pam. Plan diferente ya no son. Non, aquí, non, é xusta, é logo, se mito, claro, a ver. Boa, terrible. Moi jodido. Creo que teño... Si
Si está vendo esto Rosalía, que seguro que sí, que vai estar facendo senón que me perdone, porque... Bueno, a idea é esa. Sigo con glissando. Sí, en plan impresionista é eso, a idea é esa. Aquí, pois nada, Grande Amori, cover, Rosalía. Bass cover. Bass cover con trombón. Con trombón, efectivamente. Isto para el hashtag fabuloso. E non sei se tamén consumes algo de contido redes sociais, así de xente en galego. A verdade é que hai varios, claro, non é tan actual como TikTok, non é tan juvenil, pero sí que hai moitos podcasts que foron saindo nos últimos anos en galego, pois o a xente do Fallado, ou a xente do Café de Herbi, mesmo un amigo meu que se chama Jimmy, que ten un podcast que se chama Sesión Bermú, que me fai moita gracia. Sí, que andaba buscando para hacer directos estos días. Sí, pois claro, a min todo ese, todos eses contidos, a verdade que me gustan moito. Eu creo que, ao final, desde que houve ese, sí, tanto de Twitch como nese tipo de medios, así como ese medio boom, ostras, claro, casi máis fácil que me poña un podcast en galego que non en galego, pero tampouco esa reflexión de, pois teño que, apoiar a xente do Fallado, ao final, levan cando levaron os Rapans, ou levan un día a Yaiza, ou levan así a xente que coñezo tal, que me apetece a ver que contan da vida, é como, ostras, pois si é algo que disfruto moito e alegro-me de que haxa eso, é como, que ben que, si, vou aquí facendo unha tortilla, pois vou, a ver que dice Xanma, de cando foron tocar non sei onde, alégrame que haxa ese tipo de contidos, verdad? É que non é porque están galegos, non porque son interesantes. Sí, claro, é como, que tamén, obviamente, que guai que seña en galego, claro. Agora sí que dun tempo para aquí sí que eu creo que hai moito máis contido dese tipo, creo que a día de hoxe moita xente realmente consume, moita xente, logo non é algo tan de nicho como podría parecer, creo, vamos. Vale, pois a última cousa que estamos a poñer que imos facer unha pequena certame con toda a xente que vai pasando por aquí por Recuncho nas entrevistas que iremos tendo nas vindeiras semanas e demais. Temos aquí abrindo tempada con nós e ocorreusenos, como non nos gusta nada os Sonics nin cosas desas, pero non temos un podcast específico de Sonic nin nada disso. Imos poñervos un desafío de tempos de quen fai a primeira fase do Sonic 1, Green Hill, que se chama Outeiro Verde, como podcast noso, que na fai máis rápido. Entón, ti vas ser o primeiro que pon a puntuación que vai ser, entón, tes a parte boa de que tanto vas quedar primeiro como de último do momento, así que logo, vale, perfecto. Cando chego o reto... E ti ten o rollo de poñer o teu nombre como se facían os recreativos ou non? No, pero bueno, isto creo que vai a centésima, creo que decir, que hai que afinar tal. Claro, speedrun total isto, claro. Speedrun total, pero bueno, unha fase só, non todo o show. Doulle? Sí. Vamos alá. Vamos aí. Ufone cando quedo mal, porque dixo, xoguei moito, sí. Dios. Isto pa... Vale, efectivamente. Vale. Sí, efectivamente, xoguei... Muy bien. ¡Ay! Vale. Claro, se gorda, claro, non sei se poden dicir marcas, pero o último que xoguei isto foi porque vivía unha máquina nunha conocida cadena de hamburguesas que con un conocido menú infantil viña o carallo este moi xoado, pero claro, igual, vale. 30 segundos. 30 segundos, está ben. No, está ben. Imos ver exactamente na centésima para que quede aquí reflexado o canto de... Exactamente, pero 30 está ben. Digamos que eu creo que tiña marca en 30,66 e eu tiña marca de 1,28,31. Claro, xente que fai en 3. En 3, entonces, pero bueno, 30,66 marcamos aí esa cifra del 1 de Radagore e nada, pois nada máis. Agradecerche que te pasaste por aquí por Gamer. Xa sabes que debo meter promos, pasamos vos a Switch para que villen a Switch ou... Vou poñer no Rider, non, mira, ponnos unha DLR para Nintendo Switch, mestes pa... Que imos meter o baixo de sábado como vou atrás. Pero nada, hombre, moitas gracias.